Cadros sobre imaxes reais que a xente recoñeza cando os vexa. Ese é o punto de partida do pintor Luis Garrido na súa obra. O artista expón no Bar Aldara do Grove 10 dos cadros da súa nova colección. Pois é un arte, unha pintura máis ou menos realista, con bastante trato de facer a obra con bastante profundidade, que a persona que este vendo o cuadro que se adentre en el, iso é importante. Nos cadros represéntanse imaxes da nosa contorna, como os portos de Sanxenxo, o Grove, a Illa ou doutros puntos de Galicia como Camariñas e Lourido. 15 cuadros, paisajes marinos, aquí da ría e así, cousas daqui. Pois virme no que vexo, nos paisajes, no que vexo. Garrido retomou a pintura tras 30 anos afastado ao non poder dedicarlle o tempo necesario. Unha vez xubilado, o artista recuperou os pincéis para pintar nos últimos anos ao redor de 20 cadros. Expoñer no Bar Aldara é unha gran oportunidade para mostrar as súas obras. Pois véxome contento porque a xente gusta as obras e interésase por elas, e ademais que penso que a pintura, o arte, hai que levarlo á xente, que o vexa onde está a xente. Porque a xente non visita galerías, non visita museos, a maioría da xente non ve o arte, non o ve. Entón hai que levarlo a onde este a xente, por iso estou por expoñer aquí. A exposición estará presente no Bar Aldara ata mediados de mes. O artista xa busca outros espazos para mostrar as súas obras. Pendente de pechar o acordo, Garrido agarda poder expoñer en Pontevedra nos vindeiros meses.